día máis en madrugar e un día máis que me vou comer hordas de turistas, aparte que é domingo. Entón eu penso que da igual a que hora viñese, que iba a ser masificado. Vamos que se van. Por los pelos, están pechando ya. Nos ha llegado casi de primero. Los últimos serán los primeros. Como en todos los sitios turísticos que estou indo, sempre hai un montón de postos de comida. Neste caso a especialidade parecen ser ostras, normalmente a grella, vexo. Tamén hai destes espetos de diferentes mariscos, calamares, etc. E hai unha cousa tamén típica de aquí que é un postre que intentarei buscar e probar xa que estou nesta illa. Bueno, xa teño. É unha folla, diría que de arce pola forma, e podías elixir varios recheos. Eu elixín té verde, había té verde, azuki, que é a fava vermella, había castaña, había crema pastelera, había queixo, evidentemente ese non vou escoller, e imos probar como sabe isto. Pois é, un pasteliño moi brando, un pouco parecido ao dorayaki de Doraemon, pero con outra forma, e neste caso con outro recheo, un sabor moi suave, non moi doce. Teño un amigo. Para entrar neste santuario, como en algúns outros, hai que ir descalzo. E obriganche a meter os zapatos e leválos contigo, metelos nunha bolsa de plástico, o cal me parece, bueno, un costume moi pouco sostible, porque non sei cantas persoas pasarán por aquí, pero facilmente 100 por hora, 50 por hora, e cada un coa súa bolsa de plástico. É mellor como fan nos outros sitios, que hai como unha especie de taquilla nas que simplemente deixas os zapatos, ninguén os vai roubar e logo recolles.
apetecía e quería probar un pouco de peixe. Entón pedín un conxunto que é como unha mostra e ten, como sempre, sopa de miso. Logo temos arroz con congrio barra anguía. Temos, como sempre, como se di isto? Pickle encurtidos. Temos unha ensalada, pode ser de algas, pero non estou seguro ata que non a probe. Gambas en tempura con arroz. Este é o postre, avisarme. Este é algún tipo de revolto, creo que con cogumelos. E ten algo de algas por riba. Isto podría ser algo máis con ovo, pero ata que non o probe non o sabrei. Isto é unha ensalada de repolo cru. Itadakimasu. Non eran cogumelos, eran ostras, que é típico de aquí, así que vou probar tamén as ostras, a parte da gamba e do congrio. Neste restaurante tamén hai unha zona de tatami, e menos mal que non me tocou aí, porque sería sido extremadamente incómodo. Hai que deixar os zapatos aí e logo suben aí. Igual que creo que é super incómodo para os camareiros, porque teñen que descalzarse cada vez que van a servir ou a recoller unha desas mesas. O postre non vai haber quen o colla cos palillos, porque é como xelatina. Por certo, Hiroshima, a pesar de que é moito máis tranquila que Tokio, moitísimo máis, pero tamén que Osaka e que Kyoto, hai bastante vida nocturna tamén. Hai varias rúas así como esta, que hai xente saindo cos amigos, hai xente indo a cear, e iso que é domingo hoxe, que non sei, supoño que é un día menos forte que un sábado, un venres ou festivo, claro, véspera de festivo. Bueno, xa estou para coller o tren, o Shinkansen de volta a Tokio. Aquí remata esta serie de Xapón. Agardo que vos gustase, bueno, viaxar comigo estes días. Eu sei que vou volver, espero que máis tempo, en vez de unhas vacacións, unha estancia máis ben, porque hai demasiado que descubrir, hai demasiado que disfrutar, demasiadas comidas que probar. Quédame un par de días en Tokio que vou intentar aproveitar, pero xa non será con vídeos, será
solo, viajando solo. Así que vémonos la próxima. Sayonara, que por cierto nunca se usa en Japón al parecer. Vámonos. Please wait on the